Chegou o verán e con el tamén as candorcas ao noso litoral. Porque aínda que estes cetáceos sempre habitaron esta zona do Atlántico, dende o ano 2020 o número destes exemplares multiplicouse, facendo que os encontros entre as candorcas e as embarcacións sexan cada vez máis comuns. Durante o verán pasado rexistráronse 27 ataques en augas galegas, unha cifra que triplica os 9 do 2024. Un deles ocorreu ao norte das Illas Cíes, chegando a provocar danos materiais en 3 veleiros que navegaban pola zona. E non foi o único. Tamén na costa de Muros, José Siaba estaba pescando polvo cando un grupo de candorcas partiu o temón do seu barco. Pegóusenos un ao costado do barco que era tan grande como o barco. Aí foi cando nos impresionou un pouco. Nós contamos máis ou menos 6 sobre 10, 12. Así, o pasado verán as interaccións sucedéronse prácticamente a diario, medrando a preocupación por ataques que chegaron a comprometer a seguridade das tripulacións. Foi o caso de Gumersindo Canaval. As candorcas abriron unha vía de auga na popa do seu veleiro cando navegaba preto das Illas Ons. O angustioso e sobre todo é que non sabes o que vai a ocurrir, porque, bueno, se eres coñecedor dun barco, sabemos que se lle dan un golpe á cola non hai nada que facer, porque por aí unha vía de agua que non se pode resolver estando en alta mar. As candorcas chegan á costa galega seguindo a súa ruta migratoria, marcada en boa medida polo desprazamento do atún vermello do Atlántico, a súa presa favorita. E aínda que as interaccións coas embarcacións son cada vez máis frecuentes, non existe evidencia de que busquen facer dano nin ás persoas nin aos barcos. Algunhas hipóteses apuntan a que para elas podería tratarse dun xogo. Sexa como sexa, todo fai indicar que as candorcas volverán ser protagonistas deste verán, porque en Camelle e en Camariñas xa se rexistraron os primeiros 2 ataques da tempada. Efectivamente, e como este fenómeno está aí moi atentos porque hoxe imos amosarlles, verdad Bernardo, unha aplicación na que podemos ver en tempo real onde se atopan, non? Sí, se navegamos pola costa atlántica, especialmente entre Galicia e o Estreito de Xibraltar, anoten, GT Orcas. Aquí, tal e como ven aquí escrito, unha aplicación gratuita que permite consultar nun mapa onde se produciron os últimos avistamentos, tamén comunicar novas observacións, acceder aos protocolos de actuación, como actuar, e tamén recibir recomendacións de seguridade, pois se produce unha interacción cunha candorca. E anoten tamén este outro sitio web. Se visitamos a web de Orca Ibérica, atoparemos toda esta información, pero ampliada. Mapas actualizados, estatísticas das interaccións por meses, materiais divulgativos e tamén consellos para unha navegación responsable e segura. Toda esta axuda é benvida para evitar o que lle aconteceu a un navegante francés que na súa travesía pola Costa da Morte viu como en 45 minutos o seu veleiro quedou completamente estragado, Óscar. Completamente estragado, Bernardo, porque é que dá moitísimo medo. Imaginade o susto que che ataca unha candorca de repente. Pois isto é o que viviu, por exemplo, aquí Carlos. De feito, tamén neste mesmo porto, Carlos, ti vivíchelo de feito xa dos primeiros ataques en Galicia hai 8 anos. Sí, realmente nadie sabía daquela, incluso preguntei mariñeiros que andan aquí na altura e tal, e decían que podía haber sido un pez espada, porque ocurriu a noite cerrado de niebla, viñamos navegando a 3 millas de Fisterra, é unha cousa grandísima blanca, saltoume eu casi sempre vou ca porta aberta do puente, ao lado, a 2 metros do barco, unha cosa que en 50 anos no mar eu nunca había visto, e saltou 3 veces, unha cousa blanca tan grande casi como o meu barco, que son 12 metros, entón, imagínate que hasta cerrei a porta con chave. Do medo que tiñas, porque claro, ainda non sabemos moitas cousas sobre as candorcas. De feito, ese ataque que houve aquí hai pouco, un mariñeiro tamén francés, que foi bárbaro. Eso foi, claro, eso foi o que fixo desta vez tamén é increíble. Rompeu un eixo de 50, un eje de 50 como se estuviera estallado. O sea, tú lo ves y si no te enseña las fotos el hombre y ves cómo ha ocurrido, y Salvamento Marítimo tamén confirmó que llegó allí y estaban ainda las candorcas aí saltando alrededor, pues no te lo crees, porque semejante fuerza que animales, que potencia tienen. Ti crees que isto é unha vinganza? É dicir, que pode ser que a candorca levara algún golpe e agora estean atacando por ese golpe que levaron. Sí, yo la teoría que siempre defendí, que, a ver, los animales, el que ha criado animales sabe que en el momento que le haces daño a un animal nunca se olvida, y después ainda por encima tienen crías, los adultos tienden a protegerlas. Entonces, como vean una amenaza cerca, que ya conocen que les ha ocurrido algo,
pues tienden a eso, a apartarlos y tal. Y yo creo que en este caso, de unos años para aquí, hay unos barcos que son súper rápidos, que andan a 30 nudos, que son unos estilos nuevos. Entonces estos barcos son muy silenciosos y van como cuchillos por el mar, ¿no? Entonces yo lo que tengo, vamos, lo que me parece que ocurre es que debieron de golpear a alguna cría y tal. Entonces, pues bueno, pues ellas en este caso pues se curan en salud, y barco que ven cerca de donde están sus crías, sobre todo, que es la época además ahora que andan un poco con crías, pues tienden a inmovilizarlos. A golpealo e a darlle como vos dá a vos, que así levan os sustos que levan. Pois pode ser a venganza das candorcas, compañeiro, non o sabemos, pero aí está a cousa.